A candidata socialista María Outeiral, acompañada por outros membros do partido, presentaba esta mañá algunhas das medidas do seu programa en materia sanitaria. Dende o PSDG denuncian a situación do Hospital do Barbanza con importantes deficiencias nas súas instalacións, referidas principalmente á falla de espazos e problemas de humidades e filtracións. Tanto o edificio no eido material, como é evidente, tanto dende fora, ten unha cantidade de humedades e de deficiencias moi importante pola deixadez da Xunta de Galicia, como no aspecto profesional, xa que os pacientes sufren continuamente a falta de personal, pero xa non só no número de plazas, sino que temos falta de profesionais en determinadas áreas. Temos agora que escoitar como se nos promete un área de oncoloxía, área que non se fixo hasta ahora e se tiña realmente abandonada e os pacientes tiñen que acudir a outros hospitais de referencia porque aquí non se lles podía prestar este tipo de servicios e agora vemos como en campaña electoral todo vale e se pode prometer calquer cousa. A marxe das eivas materiais denuncian que o principal problema ven derivado da falla de persoal, que se traduce nas listas de agarda máis longas de Galicia. Sabemos que é o peor hospital de Galicia en canto a listas de esperas, e iso non pode ser, non é admisible que os boirenses, os de Ribeira, os da comarca, teñamos que esperar máis que ninguén para ser atendidos, que é algo que temos como dereito. Por iso queremos denunciar hoxe dende aquí o que aposta o Partido Socialista, que é unha sanidade de calidade cunha xestión eficiente, porque sabemos perfectamente que ese listado que agora polo que esperas 40 ou 50 días para que che den un diagnóstico, sabemos perfectamente que cunha boa xestión podemos conseguir reducir hasta a lista de espera. Ademais de comprometerse a incrementar as contratacións, non só de especialistas, senón tamén en atención primaria, os socialistas apostan por mellorar as condicións laborais dos médicos.